Imos dar comenzo a esta xornada Arte máis comunidades, da que é un dos traballos que se desenrola na sección de creación e artes visuais contemporáneas dentro do ámbito do Consello da Cultura Galega. Bueno, en primeiro lugar, quero disculpar a non asistencia da presidenta do Consello da Cultura Galega, que por razóns de axenda do Consello non pode estar aquí con nós, e delega en min como membro integrante do Pleno do Consello esta representación oficial, pero en realidade o que justifica a miña presencia aquí é a coordinación da sección de creación e artes visuais contemporáneas. Ben, hai xa uns cuantos anos que, cando me incorporei ao Pleno do Consello da Cultura Galega en virtude da miña razón por ser membro da Real Academia Galega de Belas Artes, que é membro e, polo tanto, membro fundacional do Consello da Cultura Galega, se me encomendou a coordinación desta sección de creación e artes visuais contemporáneas. A partir de aí, unha das primeiras ideas e dos primeiros puntos dos que partín era que esta sección debería recoller o que era un cómputo xeral de todos os axentes que integran o noso mundo da arte. Así, se incorporaron á sección, pois, creadores plásticos, membros da Facultad de Belas Artes de Pontevedra, directores de museo, galeristas, comisarios, estudosos da arte, e unha delas é Paula Cabaleiro, que é membro desta sección e que, polo tanto, é a que se encarga realmente de levar adiante esta actividade que como todas as que fai ela, sempre teñen un desarrollo moi significativo, moi especial e, ademais, con unha importante carga de traballo. Esta actividade vai volo a presentar ela con moito mellor que o que podo facer eu, e, polo tanto, decir que na sección nos preocupamos de todas aquelas problemáticas que están relacionadas co mundo das artes, desde todos os ámbitos. Estamos este ano co proxecto de levar adiante, a parte desta actividade, un ciclo sobre a situación, o que sería, de alguma maneira, entre comillas, o estado da cuestión da arte galega actual, en donde pretendemos que interveñan ter unha visión desde o mundo das galerías, desde o mundo dos artistas, desde o mundo do comisariado e desde o mundo dos espazos expositivos, tanto privados como institucionais. Pero tamén, ao longo de todo este tempo, nos preocupamos pola parte histórica da arte galega, facendo revisións polo aqueles que foron os nosos históricos dentro da arte, os que integraron os artistas renovadores da arte galega e todos aqueles outros artistas que influíron dunha maneira importante no que hoxe, en este momento, é a nosa arte. E tamén estuvemos pois preocupados por moitas outras cousas, sempre relacionadas con todos estes espazos, como era as publicacións, como podía ser a edición da arte, os contextos entre arte, diferentes visións filosóficas, matemáticas ou psicoanalíticas dentro do mundo da arte. Quero dicir que a nosa preocupación é sempre arte desde hoxe, mirando atrás, pero sempre desde hoxe, e a preocupación pola situación da arte. E, en este sentido, tamén empeza esta, que prácticamente comenzamos este ano, pois con esta actividade, e xa vos deixo con Paula, que nos vai explicar un pouco máis o contido de todo isto. Quero agradecer a colaboración de todos os relatores que van a participar hoxe, e quero agradecer tamén a participación de todos aqueles que están inscritos
para participar en esta actividad que vai a ocupar ao longo de todo este día. Moitas gracias. Moi bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, pois agradecer ao Consello a oportunidade de convertir este debate sobre a necesidade de que a arte este completamente insertada na comunidade e no territorio, mas tamén a sección de creación e artes visuais contemporáneas da que formo parte e da cal Manuel Quintana Martelo é o coordinador. Tamén agradecer aos meus compañeiros e compañeiras da sección que sempre apoian e contribúen a enriquecer todas as propostas que nos facemos. Especialmente, os teño que dar as grazas ás persoas relatoras, ás poñentes, que hoxe nos van a acompañar ao longo do día por a súa xenerosidade, por tamén facer ese esforzo de axendas, que van a falar de propostas que representan a diversidade do territorio galego, mas tamén propostas chegadas de outras partes de España e moitas delas tamén internacionais. Entón, creo que podemos ter unha panorámica interesante nesta xornada. En primeiro lugar, sabemos que hai persoas de fora, pero intentamos, as galegas e os galegos sempre somos acolledores e acolledoras. A nosa lingua e no Consello da Cultura Galega ten que ser a nosa bandeira, entón, hoxe seguramente vayamos a saltar de forma natural entre as dúas linguas. Tedes a tranquilidade de poder falar, evidentemente, as persoas de fora vades a falar en castelán, non? Pero as persoas aquí tamén poder saltar naturalmente nas dúas linguas e, sobre todo, se en algún momento non entendedes algo, por suposto, non dubidedes en preguntar. A verdade é que a temática desta xornada é algo que nos ven preocupando moito nos últimos anos, porque nun mundo tan polarizado como o actual, onde o conflicto nos azouta todos os días os nosos alicerces da sociedade, non? O conflicto político, as guerras, o conflicto socioeconómico, a despoboación, e máis nun lugar como Galicia, onde as periferias, vamos a falar sobre, probablemente ao longo de todo o día dese concepto sempre moi entrecomillado, pois sempre nos toca atañar ese tipo de problemáticas dun xeito probablemente máis creativo, pero o que nos demostra día a día esta situación tan cambiante, tan polarizada, é que probablemente o noso único posible salvamento en todo isto é voltar á raíz, voltar ao territorio e voltar á comunidade da que nunca deberíamos de ternos afastado tanto dende a cultura contemporánea. Hoxe temos 8 poñentes, 8 relatoras e relatores que van a falar de proxectos que están completamente vinculados a ese territorio, que nacen e se desenvolven, se deseñan, se deciden en ese contacto diario coa comunidade, coa cidadanía, que responden ás necesidades culturais dos territorios e que, entendendo que tamén é un reto, conseguen dun xeito diferencial vertebrar proxectos que teñen unha continuidade no tempo. Falaremos probablemente moito tamén do tempo que precisan eses proxectos para desenvolverse. Vamos a fuxir probablemente da eventoloxía para chegar a proxectos de cocción lenta que requiren de un tempo e espacio que moitas veces nesta sociedade que temos tola non temos, non? Vamos a ter pequenas charlas ao longo da mañá, 4 charlas, pecharemos a mañá cun coloquio que agardo que pola vosa parte tamén sexa o máis participativo posible, e pola tarde teremos outras 4 charlas, pechando con outro coloquio. Tamén indicar que esta xornada será gravada e colgada tamén a vosa disposición, por se en algún momento, sei que o público vai a fluctuar, porque nestas xornadas que son de todo o día, é habitual, para que poidades acceder a todos os contidos. E sen máis, damos arrinque a xornada, volver a agradecer aos poñentes e a todas e todos vos a vosa asistencia.